A oposición de Ribadumia solicitou un pleno extraordinario para pedir explicacións pola perda de medio millón de euros dunha subvención, pero hoxe non se falou diso. O alcalde convocou a sesión para as 12 desta mañá cando o prazo expiraba unha hora e media antes. Ademais, o Executivo modificou a orde do día tentando diluir o punto do que quería falar a oposición no medio doutros asuntos. Si non se leva isto, ou se isto non se debate hoxe, non se debate precisamente por culpa destas tres formacións políticas. Non é porque o equipo de goberno non queira dar explicacións de cada un dos temas. Pero o argumento de David Castro non convence a PP, Somos Ribadumia e PSOE. A oposición unida abandonou a sesión. Non é un acto de rebeldía, non é un acto de sabotaxe, simplemente é un acto de reivindicación de algo que exiximos. As tres formacións coinciden en que este non era o pleno que solicitaran. Non se convocou o pleno que nós tiñamos solicitado, convocouse outro pleno, onde David quixo colar, primeiro, solamente a moción, para non ter que dar explicacións. E de repente aparecenos un pleno extraordinario convocado no sitio do noso e onde se nos cola como punto número 5 o noso. O pleno extraordinario que si solicitou a oposición quedou hoxe convocado de xeito automático para dentro de 10 días hábiles. O alcalde xa avanzou que non vai asistir. Eu non vou a poder estar neste pleno, lamento non poder estar neste pleno porque estou de viaxe. Esa ausencia do alcalde indigna aínda máis a oposición. Vamos a ter un alcalde que, ademais de secuestrarnos información durante estes 3 anos que levamos de mandato, pois vai a ser un alcalde prófugo que vai ter que rendir contas de por que non vai a estar cando teña que dar explicacións por perder máis de medio millón de euros, nada máis. A sesión desta mañá foi tensa con cruzamento de acusacións e mesmo cortes aos voceiros da oposición. O alcalde referiuse en varias ocasións ás tres formacións da oposición como tripartito logo da súa unión contra os independentes. Unha falta de respeto, directamente. Casi que é un orgullo que nos chamen tripartito, porque realmente non nos seríamos se non fora por culpa deles, eso está clarísimo. Nun par de semanas volverá a haber pleno extraordinario en Ribadumia, no que daquela así falarase da suposta perda de medio millón de euros para investimentos dentro dos plans Ágora e Reacpon da Deputación de Pontevedra por incumprir os requisitos das convocatorias e que se destinarían á humanización da contorna do Colexio Xulia Becerra Malvar de Barrantes.